los alumnos de técnicas de composición aplicadas a didáctica, que para mí un placer y un orgullo enorme presentaros o que esta noite vai a suceder no escenario. En primeiro lugar, porque todo o que ides ver son creacións deles. As músicas que se van a escoitar foron creadas por eles. Todas as agrupacións instrumentais son negociacións entre eles, porque vos sabedes que unha das cosas máis difíciles é por de acordo os músicos para ensayar, non? Pois estes rapaces foron quen de porse todos de acordo e de botar un montón de tempo, de horas extras e demais, darnos unha lección a todos do que quere decir compañerismo, do que quere decir colaboración, do que quere decir respeto polo traballo dos demais, etc. etc. Así que unhas cousas que quero compartir con vos foi a miña emoción, que é moi grande, sobre esta capacidade de entrega que teñen estes rapaces. O que hoxe traemos ao escenario chamase Os 12 traballos de Hércules e, bueno, foi unha disculpa como outra calqueira para darnos unha disculpa para experimentar e para crear música dun xeito, digamos, non convencional, partindo da intuición. Así que o que fixemos foi repartir os textos dos 12 traballos, ainda que non reales. De todos estes mozos e mozas que están aquí, solamente 5 son os alumnos da Antativa e o resto son entregas generosas e maravillosas de colaboración. Así que, como vos digo, 5 son os autores desas pezas e, bueno, o que sí fixemos foi poñernos como unha regla, digamos, para atar, para puxer todas esas pezas e que tuveran algo en común, porque veredes que hai estilos moi diferentes. O que fixemos foi como un mini concurso para determinar cal sería a música que acompañaría o heroe, a Hércules. Entón, o que teñen en común todas esas pezas é que esos sons que marcan a melodía de Hércules están metidas en todas e cada unha das pezas. Ainda que non o creades, porque son difíciles de tocar en algunas delas. Vale, así que nada, agardamos que vos guste. Teño que agradecer, aparte de a todos os músicos colaboradores, moitísimo a María Bobeta, que é a responsable da proxección de vídeo, e a Gonzalo Rodríguez, que é o noso bailarín tamén, a todo o tipo de actividades do conservatorio por facilitarnos muchísimo a tarea e a todos vos por estar aquí, porque claro, se non hai público non hai razón para o espectáculo. Así que moitas gracias e pido vos unha palma cariñosa para todos vocês.
Gracias.